A falla de planificación volveu levar o servizo de urxencias do Hospital do Barbanza ao colapso durante a pasada tarde. Boxes desdobrados para poder explorar os pacientes que, tras a observación, tiveron que permanecer en urxencias en moitos casos a espera de poder ser trasladados á planta ou a Santiago. Chegou un momento onde pola tarde que non había sitios materiales para ver os pacientes. E iso crea un colapso, ¿no?, total do servicio, porque as esperas superaron as 4 horas, tanto nos pacientes que según o triaxe poden esperar máis e os que según o triaxe teñen que esperar menos estaban rondando as 2-3 horas, non? Entón, pero claro, realmente a veces era un problema totalmente de sitio, non? É un problema crónico, sabemos ademais que sempre temos un primer pico en novembro, que despois como que parece que mellora e temos un segundo pico, isto se repite ano tras ano, que estamos en ese segundo pico, que sabemos que vai a pasar, o sea, como algo que deberíamos ter planificado, e despois temos o noso gran problema de sempre, que é a falta de camas. A falla de espazos segue a provocar colapsos nas urxencias do Hospital do Barbanza, aínda que este non é o único problema. A escaseza do número de camas fai que moitos pacientes permanezan sen cama asignada e outros teñan que ser derivados a Santiago. Ademais da ampliación das urxencias, esta situación pon de manifesto a necesidade de ampliar o servizo de hospitalización. As camas coas que conta na actualidade o centro son insuficientes para atender a alta demanda de pacientes. Hoxe, pola mañán, xa había 12 persoas pendientes de cama. Durante a mañán se darán as altas, despois de darse as altas hai que limpiar, as persoas marchan e hai que limpiar as habitacións, pero xa sabemos que esas 12 persoas non teñen cama, ou seja, que non todas teñen cama no hospital. Dende a CIGA non descartan que en vindeiras xornadas se volvan repetir episodios como este, polo que a espera de que se acometan as tan demandadas ampliacións exixen unha maior planificación para evitar os colapsos.